Orzamento de récord para este 2026 na Illa de Arousa. As contas municipais superan os 6 millóns de euros, converténdose nunhas das máis altas da historia do municipio. O presuposto se adiante no pleno cos votos a favor do equipo de goberno composto por PSOE e BNG. En contra, o PP e o concelleiro non adscrito Matías Cañón. O alcalde destaca no capítulo de investimentos a partida para a adquisición de terreos para unha nova zona deportiva. Para iso vanse destinar máis de 800.000 euros. É unha obra fundamental, é unha obra no que levamos soñando desde este concello, desde que somos concello, desde que o plan general está aprobado e que esa zona se se catalogou como zona de área deportiva. Este ano vai ser unha realidade para adquirir todos eses 44.000 metros cuadrados. En este punto é onde chegou unha das polémicas entre o goberno e a oposición. O Executivo acusounos de votar en contra deste proxecto co seu non. No pleno do pasado viernes non se votou a construción dun pabellón. No pleno do pasado viernes o que se votaron foron os presupuestos do Concello para este 2026. Uns presupuestos onde non aparece a palabra pabellón por ningún lado. E si, a oposición votou en contra. Dende o Executivo acusan a Cañón de mentir amosando o documento de investimentos onde se contempla a compra deses terreos, pero as críticas dos populares van máis alá. Nas súas redes sociais falan de afán recadatorio do Concello a través de multas e de subir de novos impostos á veciñanza. A oposición votou en contra de que se lle volvan a subir os impostos aos veciños, concretamente un 14%, o que nos toca a unha presión fiscal de 578 euros por persona. Somos o concello da provincia de Pontevedra de menos de 5.000 habitantes que máis pagan impuestos e votamos en contra. Pero claro, isto non vende de silo. Mais alá destas polémicas, o alcalde salienta outros proxectos que se contemplan nos orzamentos, entre eles a restauración do cruceiro esnaquizado no 2023 nun acto vandálico. Tamén a adquisición dun novo vehículo para a policía local. Ahora mesmo temos un coche de renting que temos que devolvelo, pero como non temos ningún outro vehículo, temos que ter, aí. A idea é quitar ese renting, adquirir o coche directamente para o Concello, e máis aproveitar e crear unha unidade de vigilancia non só do monte, sino tamén das augas deste Concello, porque se vai a comprar como uns maletín onde poidan analizar a auga. E inclúense outras medidas como impermeabilizar unha cuberta no ximnasio ou seguir avanzando na rede de saneamento.